Pois a verdade é que temos que manifestar a nosa satisfacción por esta designación que se produciu nesta tarde, porque queremos que o noso presidente Mariano Rajoy apostou por un gabinete con competencia, con capacidade, persoas cunha traxectoria profesional importante, tamén no ámbito político, combinando perfectamente a experiencia política acumulada con outras persoas que se incorporan por primeira vez a responsabilidades de tipo político. E ademais, pois bueno, a nosa satisfacción ven tamén porque esta vai a ser claramente unha legislatura cun acento galego claramente marcado. Temos un presidente galego que para nós xa é a maior honra porque efectivamente é coñecedor directo, vive e convive, sufre e disfruta con nós da situación e dos problemas de Galicia, e así se manifestou xa tocando os grandes temas precisamente no seu discurso de investidura e nas diferentes réplicas que fixo, e logo porque temos pois un voceiro no Senado tamén do Partido Popular de Galicia, e agora incorpórase pois unha persoa tamén relevante dentro de Galicia como é Ana Pastor para un ministerio que nos próximos anos vai a ter unha especial trascendencia e relevancia respecto da nosa terra.